O aeroporto de Porto é unha das principais vías de entrada para facer tanto o Camiño Portugués da Costa como o Camiño Portugués Central. Van a facer o Camiño Portugués, pero exactamente non saben o que van a ver no recorrido. Hai xente que realmente lle engancha o camiño. O peregrino é un visitante totalmente diferente. Temos ese equilibrio, non, que fai bonito, que o fai sostible, e que as experiencias pois son de calidade. Os Camiños de Santiago dan unha oportunidade moi grande a todos os concellos para poder ter vida. Ao final tamén o camiño é un elemento de dar a coñecer o territorio, sobre todo o tema patrimonial. Eu sendo nena recordaba xente que pasaba cunha mochila. Non entendías quen eran. Logo entendemos que realmente nos estamos dentro do percorrido do Camiño Portugués da Costa. Esa costa desde que entran en Galicia, desde a Guarda hasta Baiona, é realmente impresionante. Entra polos ollos, non? Para empezar, pola calidade paisaxística que temos nese sentido, pois xa as vistas son atraíntes. Sobre todo o Camiño da Costa, que é máis novo, ten un perfil internacional moi alto. De Alemania, ven de Reino Unido, de Australia, de Canadá, de diferentes partes do mundo. Poder ensinarlles a xente que ven de fora como Galicia é diferente, significa moito para nós. É moi valorado nos nosos camiños a tranquilidade e a paisaxe. Notamos que é un visitante que se achega, que quere coñecer e que logo consulta, quere saber polo patrimonio, a natureza. Quere saber como se vive no lugar, non quere só unha postal, sino que quere saber como é esa realidade. O máis importante para que o camiño sega a ser un éxito é que a xente, cando ven, encontre exactamente o que se lle ofrece. Hai moita xente que fai o camiño completamente só e penso que é porque realmente o que buscan e o que necesitan é tempo. Ver chegar peregrinos é unha satisfacción porque é como ver os frutos do traballo e do traballo en unión, en conxunto de diferentes concellos, de diferentes persoas, é unha satisfacción, non?